Vamos. Hola, boas noites. Son as 9 da noite, entonces comenzamos co pleno ordinario do día 25 de xuño de 2025. Entonces, o primeiro punto do orden do día é a aprobación se procede da ata sesión anterior, que é do 21 de maio. Alguna cuestión para a ata? Pasamos a votar. Votos a favor? Pois aprobase por unanimidade. O segundo punto que é a aprobación se procede sobre a elección de xuiz ou xuiza de paz sustituto de Vedra por fin de mandato. Vamos a ver. Ditame da Comisión Informativa de Asuntos Xerais do día 23 de xuño de 2025. Visto que con data 19 de marzo a Secretaría de Goberno do Tribunal Superior de Xustiza de Galiza remiteu-nos comunicación interesando o inicio do expediente para a elección de xuiz ou xuiza de paz sustituto ou sustituta de Vedra no prazo de 3 meses por vencer o período de 4 anos do nomeamento de dona Alba Mouro Rei para o citado cargo. Iniciado o expediente por resolución da Alcaldía 366 do 25 de data 5 de maio, aprobouse a convocatoria as bases publicándose con data 9 de maio no Boletín Oficial da Provincia, na páxina web do Concello, na sede electrónica, abríndose un plazo de 15 días hábiles para a presentación de solicitudes. Visto o certificado de Secretaría de data 6 de xuño de 2025, que consta no expediente, presentaron en prazo solicitude as seguintes persoas interesadas. Dona Alba Mouro Rei. Visto que a aprobación lle corresponde ao Pleno de Corporación, conforme establecido nos artigos 6 do Regulamento 395 de Xuíces de Paz e 101.2 da Lei Orgánica 685 do 1 de xullo do Poder Xudicial, co voto favorable da maioría absoluta, proponse a adopción do seguinte acordo. Primeiro, propoñer para o nomeamento de xuíza de paz sustituta do Concello de Vedra a única candidata, dona Alba Mouro Rei. Segundo, dar traslado do presente acordo á Sala do Goberno do Tribunal Superior de Xustiza de Galicia xunto co expediente completo tramitado. Terceiro, notificar o presente acordo á persoa interesada. A Comisión Informativa de Asuntos Xerais, co voto a favor do PP e do PSDG-PSOE e coa abstención do BNG, informa favorablemente a citada proposta. Alguna cuestión? Pasamos a votar. Votos a favor? Pois aprobase por unanimidade. Bueno, antes de pasar ao terceiro punto, de contestación ás preguntas formuladas en los anteriores, o teria en comisión. Votaron. Sí, pusemos aquí unha moción ou declaración, sei calquera das dúas cuestións presentadas por a Amnistía Internacional en relación á situación de Gaza. Entón, votamos primeiro ausencia. Votos a favor de ausencia? Bueno, pois aprobada a ausencia. Ditame da Comisión Informativa de Asuntos Xerais do día 23 de xuño de 2025. Dase conta da moción remitida por Amnistía Internacional na que ante a catástrofe humanitaria en Gaza solicitan do Concello de Vedra a adopción do seguinte acordo. O Concello de Vedra pide que Israel e Hamás acorden e manteñan un cesamento do fogo inmediato e sostido encamiñado a protexer a vida da poboación civil en Gaza. Que as autoridades israelís deixen inmediatamente de acometer actos prohibidos na Convención sobre o Xenocidio contra a poboación palestina de Gaza, o que inclúe a matanza dos seus membros, lesión grave á súa integridade física ou mental e sometemento intencional da condición de asistencia que verán de carrexar a súa destrucción física. Que as autoridades israelís faciliten con urxencia o acceso humanitario e a entrega de axuda a Gaza, levanten o bloqueo inhumano e ilegal a este territorio e poñan fin á ocupación do territorio palestino ocupado, poñendo en práctica a opinión consultiva da Corte Internacional de Xustiza de xullo de 2024, que declaraba ilegal a ocupación por Israel de Gaza e Cisxordania, incluída Xerusalén Oriental. Que Hamás e outros grupos armados en Gaza liberen inmediatamente as persoas civís, tanto israelís como estranxeiras, retidas como reféns, e que Israel libere as persoas palestinas detidas arbitrariamente.
Nin o un nin o outro pode estar supeditado ao resultado das negociacións políticas sobre a seguinte fase de tregua. Que a Unión Europea utilice o seu poder e influencia en favor dos dereitos humanos, a xustiza e a rendición de contas. En concreto, que garante o respeto aos convenios de Xenebra, que exixen, como mínimo, que todos os Estados suspendan as transferencias de armas ás partes no conflito, cooperen para garantir a rendición de contas por violacións do dereito internacional e apoien as institucións e mecanismos internacionais, incluídas as investigacións do Corte Penal Internacional e da Comisión de Investigación da ONU sobre o territorio palestino ocupado. Que a Unión Europea se opoña frontalmente a calquera intento de establecer unha presenza militar permanente en Gaza, modificar as súas fronteiras ou deportar a poboación palestina de Gaza ou Cisxordania e recoñeza que este traslado forzoso é unha grave infracción do cuarto convenio de Xenebra e constitúe un crime de guerra. A Comisión de Asuntos Xerais, por unanimidade, informa favorablemente a citada moción. Bueno, isto, tal como comentamos outro día, chegou, despois de convocar o pleno, bueno, o grupo de goberno parecenos tanto a redacción como o aumento, pois, como mínimo, pois, nos, que todo o que vamos facer, bueno, pois, apoiar esta moción, esta declaración, transmitirlle así a Amnistía Internacional bueno, e nos tamén facer a publicidade correspondiente. Non? Creo que a situación é absolutamente, xa non digo inadmisible, que é unha auténtica barbaridade. Bueno, pues, como digo, por lo menos o mínimo que vamos facer é apoiar esta declaración, que a máis creo que a súa redacción pode firmarla calquer persona. Vale, bueno, obviamente é fundamental aprobar esta declaración. Solamente vou facer, bueno, ahora creo que xa despois de meses de ter alguna discusión deste tipo xa todo queda claro. Solamente vou facer un par de recordatorios. O primeiro é que jamás foi financiado por Israel, coa finalidade de que a OLP non xestionara unha parte do territorio palestino e fomentando bueno, as loitas internas dentro do territorio palestino, e recordar tamén que Israel comete na actualidade un xenocidio perfectamente calculado coa finalidade de asimilar o territorio palestino. Por suposto que votamos a favor, simplemente esos dos recordatorios. Pasamos a votar, votos a favor. Pois aprobarse por unanimidade. Bien, pasamos entonces ao que sea o cuarto punto, que contestaremos preguntas formadas en los anteriores. Había primeiro un rogo de fogo en relación a que se revisara o sistema de streaming. Bueno, estuvimos revisando, en principio funciona correctamente, ou se vai a volver a comprobar, pero queremos que en principio se escoita correctamente. Despois preguntaba se o vehículo que circula o Concello de Obras dende hai uns días é persoal ou pertence ao Parque Móvil Municipal. Pertenece ao Parque Móvil Municipal. Logo, hai unha pregunta, de logo non estou de acordo cos comentarios que faz en relación ao tema do servicio de madrugadores en canto a Loteca de Barán, pero é unha pregunta que coincide con a que fiz uso, non? Entón, contestarei de forma conxunta. Vamos a ver, o que aquí houve, primeiro temos que aclarar unha cousa. Nunca houve madrugadores na Loteca de Barán. Nunca houve. Por tanto, non se pode sacar unha cousa que nunca houve. O que sí pasou este ano, e iso sí é certo, e esa responsabilidade nosa, que cando se anunciou a Loteca de Verán, había unha redacción que era confusa e que daba lugares equívocos, efectivamente, porque poñía Loteca de Verán de 8:30 e poderá haber servicio de madrugadores. Entón, claro, de feito, tivemos unha reunión cos pais que habían solicitado e nos demos conta de que, claro, había esa doble interpretación. Vaya, se eu entendo que por servicio de madrugadores é que hai un servicio de madrugadores independentemente da Loteca de Verán. E outra xente, e eu mesmo interpretaba, bueno, pode haber un servicio de madrugadores pero a partir das 8:30, porque además se poñía de 8:30 en adiante. Bueno, a cuestión é que, efectivamente, esa responsabilidade nosa, que houve unha redacción equívoca no tema.
A cuestión é que creíamos que o máis oportuno era que as persoas que habían solicitado reunirnos con elas, ver as problemáticas que tiñan e ver que posibles solucións podíamos adoptar. Pois tuvemos esa xuntanza, a verdad que foi moi productiva, moi razonable por parte de todos, e entre todos logramos un consenso, non? E aportamos e intentamos aportar solución a esas familias que demandaban esa posibilidade de manter os madrugadores en verán. Entón, sí, vai haber esa posibilidad como un servicio, como, digamos, independiente da loteca, como era hasta ahora, desde a partir de 7:30, 7:30, 8:30, efectivamente limitado ás persoas que viñan utilizando o servicio, porque era unha cousa importante. O sea, ahora mismo, eso era algo que tamén parecía en consenso por parte de todos, e mantendo os precios que se viñan mantendo. Digamos que os que viñan utilizando madrugadores e que ahora se apuntaron a loteca de verán, pois tiñan a posibilidade de ter madrugadores nesta temporada. Fomos capaces como digo, de atopar unhas solucións e que as familias poderlles dar este servicio. Preguntei fai 2 días tamén os datos, tamén para que os teñamos. Vai haber na loteca de verán 90 usuarios, aproximado, non sei agora a cifra exacta, son 90 e algo, e hasta fai 2 días, para xullo, só había 6 apuntados para madrugadores e para agosto 2. Tamén temos que ter en conta que a veces, xa nos ten pasado máis veces, non? Que efectivamente entendemos que hai situacións que hai que intentar solventar, pero ser conscientes tamén das realidades, non? Tampouco é que fora unha demanda colectiva enorme, senón que era moi localizada. En calquer caso, como digo, tuvemos reunión con eses pais e nais, e foi, repito, unha reunión moi agradable, moi productiva, e sobre todo onde todos aprendemos de todos, non? E o máis importante, atopamos unha solución que é satisfactoria para as familias. De acordo. Por tanto, problema resolto que era importante. E repito, reconozco que sí que a redacción era equívoca e a responsabilidade desa redacción de logo é nosa. Por eso os males entendidos. Bien. Despois, Yolanda preguntaba que estaba sorprendida porque un ano quedan moitos nenos fora da escola infantil e o ano seguinte quedan plazas libres. Pregunta se iso é porque os veciños pensan que non vai haber plazas e vai en outras garderías. Pois non é así. O sea, non ten nada que ver unha cosa con outra. Aí hai 2 circunstancias. Unha, que ao mellor dentro de 5 ou 6 meses sí que ao mellor non temos plazas, porque poden ir sumándose ao largo, que é o que pasa sempre. O sea, realmente, no inicio do curso non suelen montarse as plazas, pero ao largo do curso sí que con novas solicitudes pode chegar un momento que non haxa plazas disponibles. E despois, como pasa nos colexios. Hai promocións e promocións. En calquer, pensamos nas unitarias, de repente un ano entran 5 e outro ano entran 2, e outro ano entran 7, que diga, eso non é unha cuestión. Ao contrario, incluso o que estamos vendo é que sí que a mellor rapaces que non entran en outras guarderías ou non ten horarios en outras guarderías fora do Concello acaban vindo a esta daqui. Bien. Preguntabas tamén polo tema do SAP. Xa avanzamos outro día na comisión que os pliegos de prescripcións técnicas xa están. Ahora está se redactando de prescripcións administrativas, entonces, en principio, salvo catástrofe, que esperemos que non sea, para o pleno de xullo xa van os pliegos. Que agora se están a punto de rematarse esa documentación toda. E despois, Suso preguntaba, Suso Castro, da Benega, rogabas que se colocaba un espello na pista de Lombaus, que a verdade que non me acordei de ver esto, non sei se todavía non está, todavía non se puso mal, pero a verdade que non me
non me acordei de preguntar a Enrique de mirar este tema. E non hai máis, porque a de Xuxo era a da biblioteca que está contestada. Bueno, e ora, quinto punto, logo se preguntas. Bueno, pois xa aproveitando que se solucionou e solamente ten de xente 6 nenos, dependendo do mes, eu vos propoño que abrades a posibilidade a outros pais que non utilizaron o servicio de madrugadores durante o curso. Quer dizer, xa que tendes que ter un cuidador para ese ratiño, pois, hombre, aproveitade e ofrezallo ao resto da xente, que mellor podedes complementar, non? Parece lógico. De todas formas, eu se queres que te lea, dice, no período de vacaciones escolares a nosa biblioteca pasa a horario de mañá con servicio madrugador. Isto é 2024, non? Quer dizer que aí non había ninguna dúbida na redacción. Sí que hai dúbida na redacción no 2025, que dice, en vez de con, dice con posibilidad. Bueno. E me queda a dúbida do vehículo municipal, si é municipal, si pertence ao Banco Móvil, ao Parque Móvil, si pertence a Enrique, que é unha curiosidade. Era municipal, sí. Pois teño a curiosidade de se é municipal, como é que non sale da casa de Enrique. Quer dizer, porque é un pouco extraño que sendo un vehículo municipal este a disposición de unha única persona. Se me podes aclarar, tamén me gustaría saber canta xente no Concello ten un vehículo a súa disposición de forma permanente, sobre todo non funcionarios, pero bueno, Enrique non é un funcionario municipal, pero xa, de paso, se consideráramos a Enrique como un traballador, como un funcionario, que non o é, cantos traballadores para o Concello, ben seña cargo político ou non, teñen a súa disposición un vehículo de forma permanente e de uso exclusivo. Bueno, creo que todos sabemos o problema que tivo o patio da Escola de San Xián. Sei que estes días estuveron ali facendo algunha obra ou algunha modificación. Quería saber se xa se vai resolver. E de paso, xa que estamos en período non lectivo, que lle demos unha volta un pouco ao resto tamén de unitarias, porque creo que todas teñen as súas melloras que deben acometerse canto antes. Nada, bueno, iba a preguntar que si dentro da Deputación mandaron algún tipo de texto para o Día do Orgullo que ides entendo, poñer nas redes sociais. Entendo que se fará. Nas redes sociais? Non. Non, está o sea, eu o que vi no Facebook é que puxestes a bandeira só. Vale. O sea, pero non nas redes. Nas redes sociais non. Non, eu vi na web. Sí, nas redes sociais non. Vale, a miña pregunta era esa. Vale. Nada, nunha pregunta coincido con Joli, o tema do patio de San Xián, en que situación está, e se estamos en período non lectivo, a ver se, con pouco de sorte, alá para o mes de setembro, poden disfrutar delos nenos. Despois, no referente ás sinais, están torcidas, teñen maleza, teñen verdín, non sei se hai posibilidade de repoñelas ou, cando menos, de lavalas e de limpalas, porque damos unha visión un pouco negativa do Concello. Os tractores, si é certo que lle aproximan moito,
Non é culpa deles que desde arriba non ven a señal e hai veces que lle tocan e que a torcen. E realmente tampouco non dan aproximado suficiente como para sacar a maleza toda que teñen as sinais. Pero, bueno, neste momento están bastante asquerosas. E despois, un veciño de Socastro dinos que a DIF está facendo obras ali. Coñece o Concello o alcance de ditas obras? E pregúntanos se vai humanizar e integrar paisaxísticamente a vía ou se vai quedar como en 1958. Eu transmito como dixera. E a Casa de Mata e a da Afinada Encarnación sírvese por pistas paralelas á vía, que pasa moi fonda. O Concello vai mellorar e colocar algún elemento de seguridade como un guardacarril ou solicitar a DIF que o faga? Bueno, pois moitas gracias a todos e boas noites.